Moi bo día. En primeiro lugar, pois, agradecer o convite da Deputación de Ourense para estar nesta xornada que ademais é moi interesante porque non hai tanta posibilidade habitualmente de poder coñecer, digamos, as novidades, digamos, a actualización dos datos alrededor das intervencións arqueolóxicas en comarcas en Galicia. Entón, creo que estas xornadas nos permiten, de alguma forma, pois, ter visións integrais que de outro xeito non sería tan doado. E vou facer tamén, eu adoezo do mesmo que Rebeca, é dicir, unha certa efusividade, unha certa capacidade de enrollarme, así que vou ir como un foguete, tentando, digamos, presentar un poquinho por encima o traballo que se fixo aquí no Xurés. Dicir que, basicamente, que eu son simplemente un membro máis dun equipo de investigadores que nos últimos anos pues, están traballando alrededor da presencia campamental romana no noroeste peninsular, non só Galicia, sino tamén Portugal, León, Castela, Asturias, en gran medida, e dicir, que ademais, digamos, dentro do ámbito, digamos, do que vou facer, e entonces, digamos, dean por acreditadas desta forma, pois moitas das imaxes e gráficos que vou poñer, pois sustancialmente está o traballo de Xosé Manuel Costa García e, sobre todo, Joao Fonte, que hoxe non pode estar aquí, que está de viaxe no Reino Unido, creo, ou, bueno, estaba chegando, que foi, sobre todo, que liderou, pois, digamos, as intervencións arqueolóxicas das que tamén se ofrecerán datos aquí. Así que, boa parte das imaxes que podan ver aquí, dos créditos e das datacións, pois, teñen que ver con isto e poden atopar os estudos e as publicacións pertinentes, pois, nos seus repositorios de académicos sociais, non? Imos alá logo. Bueno, dicir tamén que se alguén quere ver máis en detalle pois estes acementos, temos un documental específico sobre os campamentos romanos do Xurés que está nesta dirección, está no YouTube, e que poden consultar pois, para ver un pouco máis en detalle estes acementos, colocalos no espazo, situalos. Non están todos os que vou falar, pero si están pois algúns dos máis relevantes os que foron descobertos nese momento. Un documental que fixemos para público internacional, que a verdade é que funcionou moi ben, non? Bueno, simplemente, primeiro contar de que, digamos, o proceso de traballo que ten Roman Army é un proceso de traballo que toca moi diferentes facetas e que se basa, sobre todo, pois en diferentes partes do proceso que teñen que ver coa detección de xacementos na paisaxe a través de diferentes ferramentas en boa medida tecnolóxicas, a súa prospección, en algúns casos pois tamén a súa excavación, os procesos de documentación e despois a parte que realmente levo máis porque eles son arqueólogos, eu non son arqueólogo, que a parte de difusión e socialización. Pero me gustaría deixar claro unha cousa que eu creo que é un dos aspectos quizáis máis interesantes da forma na que traballamos, que nós aquí traballamos con un tipo de xacemento arqueolóxico que moitas veces, como os que a veces traballa Rebeca, están do ámbito, están fora, digamos, de moitas veces, están fora do radar habitual da arqueoloxía, non están en catálogos arqueolóxicos previos, non é como se traballas coa Idade do Ferro, no que máis ou menos hai unha trayectoria de publicacións, son xacementos moi descoñecidos, ata agora moi pouco identificados, e que moitas veces só se poden descubrir ou en colaboración, digamos, co coñecemento local. Entón, un aspecto moi importante de Roman Army que tiñamos moi claro é que, digamos, nos nosos procesos de comunicación do traballo científico hai unha intención tamén formativa que axuda de alguma forma a retribuir o propio proceso de teledetección e o propio proceso de prospección, porque a xente moitas veces nos informa de lugares, nos dá información de lugares que de repente descubre cando os ve nas nosas publicacións ou nas actividades de divulgación que facemos que eles teñen algo similar ou pensan que poden ter algo similar. Hai que dicir que na maior parte dos casos pois son falsos positivos, non? É dicir, son lugares que non se corresponden con algo tan complicado de identificar como un campamento romano, é dicir, eu creo que o 95% das estruturas que revisamos non o son, é dicir, nos leva moitísimo traballo poder determinalo, pero moitísima información ben proporcionada por este ciclo. É dicir, que a difusión non é a parte final, en plan, fixemos todo e agora vamos a contalo. Non funciona así, sino que está orientada e está concebida para que retribúa todas as primeiras partes do proceso tamén. Eso é moi importante, que a xente nos diga hai algo similar, eu coñezo algo similar no monte, que o mellor hasta ese momento. Bueno, non lles vou enredar con isto, nós traballamos sobre todo un gran salto que se deu
para este tipo de desacementos foi o uso de novas tecnoloxías como o LIDAR, do que tamén agora en Galicia en breve vai tamén publicarse unha nova actualización que esperemos que nos dea datos moi interesantes. Isto en Galicia, no norte de Portugal, é fundamental porque as cubertas de vegetais que temos son tan grandes que impiden a detección de trazas tan lixeiras na paisaxe como pode ser cun campamento romano de marcha, que é un espacio no que un contingente humano estivo durante moi poquinho tempo e que, ademais, moitas veces, o sabemos, de alguna forma, polos propios manuais romanos, tiñan que destruir. Entón, eso significa na práctica que, se ustedes van polo monte, o campamento romano, pois, o mellor fai así no territorio. Imagínense eso nunha escala moi complicada de ver. Entón, gracias ás novas tecnoloxías, somos capaces de ver escenarios que de outra forma non era posible. E isto os combinamos pois con outro tipo de informacións, como pode ser a cartografía. Este é un dos últimos xacementos que localizamos, por exemplo, en Arcillá, en Cospeito, en Lugo, un campamento espectacular que tenga un certo parecido con unha lógica que aparece aquí nun xacemento dos Eres, que logo comentamos. Nos o que facemos pois, é cruzar todo este tipo de tecnoloxías coas visitas en campo para conseguir determinar, como digo, algo tan complicado de determinar como un campamento romano, que é moi difícil de determinar. E despois temos outro problema, que é a ausencia dunha narrativa previa. É dicir, durante moitísimo tempo, houve como un enorme baleiro alrededor de como concebir, digamos, de como se foron sucedendo os diferentes procesos de conquista e de asimilación do noroeste peninsular por parte do exército romano. Isto non o meu, isto é unha que collín non o chou, pero casi o chou, é dicir, dos varios mapas que hai na rede e aí, e no que se pode ver moi ben que o que sucede, non? É dicir, hai moita documentación, hai unha narrativa construída alrededor do Velum Cántabro, é dicir, da parte oriental dos procesos de conquista, é dicir, xa hai especulacións alrededor do avance das tropas, etc. Conforme nos acercamos ao noroeste peninsular é todo incerteza. Non sabemos absolutamente nada, en parte porque as fontes non o permitían saber, porque non temos suficientes fontes que informan información, sabemos que se perdeu información, e por outros motivos, hai diferentes motivos, non me vou deter eso, pero o caso é que non sabemos o que buscamos. É dicir, temos que traballar dunha forma un pouco diferente, aínda que, según vai avanzando a investigación, comezamos a ter nos mesmos as nosas propias hipótesis do que sucedeu e como sucedeu, pero nos centramos nunha terra incógnita, desde o punto de vista temporal, que fixo que durante moitísimo tempo tamén se plantese a idea de que aquí non houve conflito. É dicir, aquí, de repente, os romanos chegaron, a xente lle invitou a tomar unhas cañas e nada, e a partir de aí todos felices. Pois, hoxe en día, pois, isto é distinto. O cambio de modelo nos levou a un panorama pois bastante diferente ao panorama que existía pois a altura dos 90. A altura dos 90 eran os xacementos que ven en Laranxiña, os puntiños de Laranxa que se coñecían. E a partir de aí o que se ve, pois, é, por un lado, o avance de investigación arqueolóxica, de máis profesionais especializados que traballan e despois, pois, o gran salto dado a partir da combinación da disponibilidade de fontes de información novas con profesionais de arqueoloxía que tamén exploran metodoloxías novas para aproveitar esas fontes. E iso supuso un cambio conceptual moi grande, do que, de alguna forma, aínda estamos un pouco nunha fase inicial, do que temos xacementos e no que intentamos, de alguna forma, conectar puntos. É dicir, é moi fácil de ver, ademais, se ve, se ustedes miran os clústeres de xacementos fortificados romanos, campamentais, pódese ver que hai como escenarios, hai como aparentes movimentos, etc. Non? Así que nos vamos a centrar un pouco no que temos aquí, especialmente nos campamentos romanos, obviamente non tanto no forte de Aquis, do que ademais despois Santiago Ferrer falará extensamente. Nos vamos a falar das hipótesis alrededor dos campamentos romanos. Imos empezar cos primeiros que localizamos nesta área, que son Lomba do Mouro e Chaira da Maza. Son dos xacementos que están relativamente próximos, xacementos en zonas de alta montaña do Cordal, que teñen unhas características pois bastante especiais e bastante agrupables entre sí. Este Lomba do Mouro, Concello de Verea, Concello de Melgaso. É unha característica moi curiosa de moitos dos campamentos romanos é que están compartidos, son transnacionais. ¿No? E a segunda característica é dicir, están na fronteira. Algo quere dicir eso. Está na fronteira. A segunda característica é que a parte galega sempre está bastante máis fastidiada que a parte portuguesa. É dicir, eso tamén é unha segunda característica que nos pasa tamén na fronteira con León. A parte galega sempre está moito máis reventada que a parte portuguesa, que a parte do outro lado.
Bueno, este Lomba do Mouro é o campamento máis, o recinto, hipotéticamente, como campamento romano, máis grande localizado ata o momento neste territorio, se non me equivoco, é dicir, no territorio de Galicia, norte de Portugal. Ten alrededor de 25 hectáreas, que é unha auténtica animalada. Está localizado pois, nunha zona de gran importancia desde o punto de vista dos xacementos prehistóricos. Esos bultiños que vedes aí son mámoas, túmulos, e eses túmulos, un deles é a Mota Grande, que é creo que é o túmulo máis grande de Galicia, ou se non é o primeiro e o segundo, pero é o túmulo máis grande. E, bueno, o campamento ten un elemento tamén moi interesante que é a existencia dunha especie de sistema de reforzo, unha doble muralla, é dicir, que discorre de maneira paralela, que se conserva parcialmente en algunhas superficies. E un segundo elemento que é especialmente interesante ou fascinante é a conexión entre ese especie de parapeto donde debe esa liña vermella e a fronteira. Esa especie de conexión entre o parapeto e varios túmulos, é dicir, hai varios túmulos que parecen funcionar como unha especie de vértices. Por exemplo, na esquina superior esquerda, o parapeto se monta sobre unha mámoa, na esquina inferior dereita, pois parece que o parapeto exterior, aínda que non pudemos documentalo ali, pero todo parece que indicar que chega hasta a Mota Grande, é dicir, que incorporan a Mota Grande dentro do propio recinto militar, fan o mesmo na mámoa que está na zona superior. A finalidade disto non sabemos cal é, dicir, as nosas hipótesis van desde que un simple aproveitamento fáctico de utilizar eso como vértices de alguna forma que permiten articular ou incluso torreóns, ata que non é excluinte co uso que temos documentado noutras partes do imperio de os elementos do patrimonio anterior como unha forma de violencia simbólica. O campamento que está ao lado é o campamento de Chaira da Maza, que está no mesmo cordal, pois creo que 10 km máis abaixo. Tamén un campamento de recinto, está peor conservado que o anterior, pero conserva dous lenzos ben visibles ali, de alrededor dunhas 20 hectáreas, unhas medidas relativamente similares ao campamento anterior. Isto coñecémolo ben polos avances na Cordillera Cántabra ou na Cordillera Astur, é dicir, a nosa hipótese que estes dous campamentos podan corresponder ao mesmo horizonte temporal e podan ter que ver cun potencial avance. Bueno, isto é Lomba do Mouro. Aquí puxo unha foto para que vexades un pouco a materialidade que vedes, que como vedes é moi escasa, e non é fácil de discernir, non é fácil de distinguir e é moi fácil confundilo con elementos agrarios. E isto é un elemento moi importante, é dicir, isto danos moitísimo traballo e a veces nos pode levar a dar lugar a certos niveis de incerteza, non? Pero aí na esquerda podedes ver un pouco o parapeto conservado, non? É dicir, vedes que a parte galega onde está repoboado, entonces aí está máis machacado, na parte portuguesa a que está a prado, a pasto, e se atopan en moitas mellores condicións. Bueno, pois aquí se fixeron intervencións arqueolóxicas lideradas por Joao Fonte, co equipo de Era Arqueoloxía, financiadas polo lado portugués. Fixeronse 3 intervencións arqueolóxicas para intentar documentar un poquinho o xacemento, máis unha prospección xeomagnética. Puidose documentar, pois, digamos, a caixa, a estrutura de caixa da muralla, que era unha caixa, bueno, unha estrutura relativamente complexa. Aquí vedes un poquinho con eses deseños laxeados polos lados, todo ese nivel de pedra de rechea. Puderonse tomar mostras, e as mostras, pois, indican, bueno, tomáronse mostras e fixeronse análisis tantos de luminiscencia como de carbono 14. Nos dan un nivel de construcción do século II a.C. e un nivel de abandono relativamente rápido a partir dese momento. É dicir, parece que coincide, digamos, a súa construcción, as mostras foron bastante consistentes e alrededor dese período. É dicir, nos permitían de alguma forma descartar outros horizontes hipotéticos como que tivese que ver co campo de Mamos, co espacio neolítico, ou que pudese ter que ver cun campamento de época moderna. É dicir, porque hai que dicir que hai que ter a cabeza moi aberta con todo isto. A forma nos recordaba bastante a campamentos republicanos tamén documentados outras partes de Hispania, como por exemplo en Numancia. Bueno, é dicir, parecía bastante esta cronoloxía que daba. O interesante, como decíamos, a hipótese que se formula neste momento é que Chaira da Manza e Lomba do Miño pertence a un mesmo episodio que pode ter que ver de alguna forma
con ese século II a.C., no que temos a certa documentación da penetración de tropas romanas por primeira vez en territorio do noroeste peninsular, en terra incógnita, a partir do episodio 10º Suño Bruto. É dicir, do avance do 10º Suño Bruto desde o centro de Portugal ata o norte con diferentes episodios documentados, non? Eso que vedes aí abaixo é bueno, é dicir, e a escala e a enorme dimensión destes campamentos que inaudita leva a asocialas con un componente grande. É dicir, sabemos por outros sitios de Galicia, por outros sitios que temos documentado, que temos diferentes rangos de campamentos en Galicia, é dicir, hai un pequeno rango de campamentos de 10 hectáreas ou superior, un rango moi abundante de campamentos de alrededor de 4 hectáreas e media, 5 e media, e despois un rango pequeno de fortificacións de 1 hectárea a 1 hectárea pouco. Entón, este rebasa esa escala, pero parece que induce a pensar no desplazamento, digamos, dun enorme contingente militar. Eso que vedes aquí abaixo, simplemente o digo polo morbo, a forma de avance destes contingentes é por alta montaña, indo polas dorsais, porque non son máis defendibles ou máis fáciles, sino que evitan, digamos, todas as dificultades propias do desplazamento dun enorme contingente polo fondo do val. Bueno, inducen aí a pensar que quizáis foi atravesado o Limia por este lugar. Digo porque hai un famoso episodio que se recorda do Río do Esquecemento, que se celebra en dous lugares diferentes, un lugar de Galicia e outro lugar en Portugal, e non é este lugar non é nin este nin aquel. Non quero dicir nada, pero é para que se animen ustedes un pouco. Claro. E non quitou que non. Ao mellor tamén. Bueno, é dicir, eso que dai non o sabemos, pero bueno, é dicir, isto é o caso que o Limia se pasa por aí, se vas para aí arriba. Seguimos avanzando. O forte de Alto da Pedrada, que se atopa plenamente en zona portuguesa, é un forte maravilloso, é dicir, o estado de conservación, un sitio moi aillado, isto vai ser importante, é un campamento de manual, moi bonito no sentido de que, debido a, como o seu propio nome indica, a enorme cantidade de afloramentos graníticos e de pedra que hai neste outeiro, significa, como o seu propio topónimo indica, significa que para construir o forte, que agora vamos a ver en detalle, pois basicamente non tuveron que facer casi nada. O que están vendo aí á dereita, que é unha foto absolutamente maravillosa, é o proceso do contingente militar quitando a pedra dun sitio e poñendo ao lado. Entón, deixaron o negativo do seu traballo, isto non unha pedreira, pero é parecido a unha pedreira, pero reproducindo exactamente a dimensión do forte. Unha absoluta maravilla. É dicir, o que ven aí, a sombra, non é a muralla. O que ven é a pedra que está por fora da muralla. Que colleron e puxeron e colocaron na muralla. E a dimensión e o que sale pois é un forte moi canónico dese terceiro modelo que lles explicaba, de 1,5 hectáreas, aproximadamente uns 800.000 militares, con 4 portas en clavícula perfectamente conservadas. É dicir, é unha especie como de campamento de marcha de manual que gracias ao seu illamento, a que foi construído en pedra, porque tampouco se podía facer en terra, porque ali non hai quen cabe, É dicir, gracias á súa forma, pois, permitiu un aspecto formal absolutamente fantástico. Este é o resultado que se ve aí, e o que ven aí é a baleira da pedra desplazada do lado e simplemente colocada no lugar no que se ten que ubicar o campamento. É un campamento que está en ladeira. Isto é interesante, non ocupa as dúas ladeiras, sino que chega hasta a cota máis alta e a partir de aí se estende hacia o lugar no que, como é habitual neste tipo de campamentos, saen teñen o punto de saída deste contingente. E o moi interesante, isto que os arqueólogos é algo que lles encanta, ten comparacións formais moi claras dentro do propio territorio do noroeste. Estes son outros campamentos documentados moi parecidos, o seu irmán semelgo é Penedo dos Lobos en Manzaneda, que é moi parecido, pero hai como 4 campamentos romanos de dimensións relativamente similares, con portas en clavícula, esta forma de naipe, tamaños similares en Galicia, que nos leva a pensar en un comportamento operativo moi específico dos contingentes romanos. É un campamento que o interesante deste campamento é o mesmo que nos pasa no seu semelgo de Penedo dos Lobos, que así como Lomba de Mouro é fácil de entender como ou Chaira da Maza como un espacio de desplazamento, como un espacio
de desplazamento que podemos atopar paralelos fáciles nas dorsais asturianas, na Vía da Mesta ou en Cantabria ou noutros lugares, aquí non é tan fácil ubicar saber que están facendo aquí. Non, de feito, non temos unha hipótese clara de cal é o sentido deste campamento. É dicir, están nunha zona tremendamente aillada, non temos documentada, non temos información de xeiras ou espazos, vías de comunicación nesta área. Si controla unha gran visibilidade, pero non sabemos moi ben que están pintando aquí. Esta é unha reconstrucción do campamento, e así podedes ver a paisaxe, é unha paisaxe con moi pouca fertilidade. As nosas dúbidas é que están facendo aquí. Se trata de control dun espacio durante unha fase avanzada da guerra, se trata da búsqueda de insurxencia que poida estar ali, non o sabemos. Pero, como os digo, ten un paralelo moi claro en Penedo dos Lobos, que foi un campamento de Manzaneda que excavamos, no que documentamos materiais que se poden asociar perfectamente ao episodio das Guerras Cántabras, é dicir, entre o ano 26 e 16 a.C., pero tampouco sabemos que están en Penedo dos Lobos. Non está claro. Necesitamos soltar máis puntos para entender que están facendo aí arriba. E, por último, vamos a ver un último campamento que é interesantísimo, Alto da Raya, excavado por Joao Fonte tamén, que foi localizado, pois, como xa é habitual, na fronteira entre Galicia e Portugal, compartido entre Calvos de Randín e Montalegre, é dicir, é un campamento, como digo, isto non é casual, non quero dicir que hai unha relación directa, falo de que, de alguma forma, as fronteiras se construen en espacios que chaman a fronteira, e os campamentos están en lugares que controlan, dividen, visibilizan, están en lugares moi singulares. Entón, o interesante deste campamento é que nos conta unha historia diferente. Esta é a superficie do campamento, tamén un campamento pequeno, tamén de pequena escala, pero está colocado no medio do Val dos Salas. Neste campamento se fixo un traballo bastante intensivo que nos permitiu documentar, se utilizou prospeccións xeomagnéticas, xeofísica. A xeofísica nos permitiu documentar un nivel, dous tipos de estruturas que se superpuñan, unha serie de estruturas habitacionais ou potencialmente habitacionais que están ubicadas por debaixo das estruturas posteriores, é dicir, nos está falando dun espacio frecuentado previamente a existencia do campamento romano. E as prospeccións xeofísicas nos permitiron documentar a existencia de portas en clavícula en dúas das portas, a porta sur e a porta leste, permitiron documentar esa existencia. O campamento ten o típico foso en V, confirmado pois en dúas das sondaxes, e a terceira sondaxe, é dicir, nos permitiron documentar outra característica moi habitual que localizamos nos campamentos romanos en Galicia, pero tamén no ámbito europeo, pero un elemento especialmente singular e que foi fantástico descubrir o localizar a partir da prospección xeofísica foi a existencia preto do parapeto do campamento de fornos. De fornos que, ademais, contiñan bastante material orgánico, tanto en términos de sementes como en términos de carbóns, madeira, etcétera, que permitiron facer un estudo bastante amplio, tanto das sementes como das datacións, e que, ademais, como sempre digo, teñen uns paralelos fantásticos, digamos, por exemplo, nos campamentos romanos das campañas escocesas e galesas, é dicir, do 70 despois de Cristo, ou aparecen tamén en campamentos localizados no Lime xermano. É dicir, este tipo de fornos de cocedeira de pan son moi habituais nos campamentos romanos de marcha, e son moi habituais que estén ubicados donde foron ubicados en Calvos de Randín, no Alto da Raya. Gracias a todo ese material orgánico se puderon obter unha batería de datacións por carbono 14 moi consistente que nos daban o proceso de utilización, unha ocupación inicial de Idade do Ferro. Como digo, é difícil decir se se trata dunha ocupación habitacional ou doméstica ou de outro tipo, non temos ondas suficientes como para poder afirmalo, pero sí aparece tamén cerámica da primeira Idade do Ferro, é dicir, moi dispersa, moi rodada, é dicir, como bastante ocasional. E despois, sí, a construción dos fosos, do forno, nunha escala que vai entre o 50 a.C. e o 50 despois de Cristo.
Entón, a hipótese habitual, a hipótese que Fonte manexa alrededor deste campamento, que estamos falando dun campamento que ten que ver ca última fase do proceso de conquista ou asimilación, é dicir, coa reorganización, coa organización productiva do espazo, coa organización militar do espazo, coa organización, co control sobre este territorio que acaba de chegar, xa non necesitan estar no alto dos montes, sino que están nunha posición central oval, rodeados de castros e, de alguma forma, interaccionando con eles, é a hipótese que se manexa. Así que vemos que no Surés hai unha probable diversidade cronolóxica no tipo de estruturas campamentais que existen. Hai unha diversidade formal, vimos 3 tipos de campamentos diferentes, grandes campamentos de marcha, campamentos pequenos, moi canónicos, posiblemente de época augustea, e despois este tipo de terceiro campamento que ten máis que ver con asentarse no territorio, con dominar un espazo recentemente conquistado. Diferentes tipos de misións, diferentes fases do conflito, nos siguen dando moitas incógnitas, e isto é unha especial angueira miña de entender por que todo isto non está nas fontes. E, de alguna forma, non está nas fontes, o peso que teñen as fontes escritas, a arqueoloxía é unha cousa fantástica que a mí me gusta moito porque, quero dicir, unha disciplina que me parece fantástica porque nos permite moitas veces cuestionar as fontes escritas, que sempre están producidas desde ámbitos, os que chegan a nós habitan estar producidas desde ámbitos do poder. A arqueoloxía nos permite plantexarnos outras preguntas diferentes ás que nos dan as fontes, non? Entón, a pregunta é se estes silencios son así ou se estes silencios se deben a ausencia de que se conservase esa documentación, pero pouco a pouco imos reconstruindo o espacio e nos damos conta de que o Xurés xogou, o Xurés toda a área limítrofa que rodea o Xurés, é dicir, xogou un papel moi importante en todo este escenario que está fora desas fontes, polo menos as que nos temos, e non sabemos por qué. Así que esa é a gran pregunta, non? Por qué? Moitísimas grazas.